Hola. Hola, hola. Bueno, a ver. Xa estamos todos, non? Sí? É que os mandaron a outro sitio, eu que sei. Agora xa estades no sitio correcto, que é no Conservatorio Profesional de Música. Vale? Viñemos todos hoxe aquí a escoitar unha historia que é un pouco como a continuación dunha historia que escoitamos o ano pasado. Algúns de vos que estivechedes aquí o ano pasado. Así que esperamos que vos guste. É un conto... Ten un pouco de todo. Así que esperamos que vos guste especialmente. Se titula Aventura dunha vaqueta ou como Marcos e Clara perderon o bus. Levo 10 minutos agardando por ti, exclamou Marcos. Pensei que te colaras dentro da tuba. Exagerado, riu Clara. Temos tempo de sobra. Non tal, está a piques de pasar o bus. A ver, vos lembrades de Marcos e de Clara? Non? Que o ano pasado, para os que non saibades, Marcos e Clara son irmáns e o ano pasado viviron unha aventura na que descubriron o seu amor pola música. E agora Marcos, de 10 anos, estuda fagot no conservatorio e Clara, que ten 8, comezou este curso os seus estudos de tuba. E finalizados os seus respectivos ensaios no conservatorio, Marcos agarrou da man a súa irmá e tirou dela cara a saída. Na metade do camiño, Clara freou en seco, atraída polo son que saía dunha das aulas. Que é iso? Preguntou Clara. Que máis dá? Temos presa, dixo Marcos. Mais a nena soltoulle a man e entrou na aula de percusión, abraiada polo que estaba escoitando. A Marcos non lle quedou máis remedio que ir tras dela.
Tras finalizar a música, os intérpretes foron abandonando un a aula entre alegres conversas. Marcos e máis Clara, pola contra, ficaran na parte traseira, coa boca e os ollos moi abertos pola potencia do que acababan de escoitar. Cando a aula quedou completamente baleira, oíron un choro nun dos recunchos. Que é iso? Preguntou Clara. Que máis dá? Insistiu Marcos. É tardísimo. Pero Clara non lle fixo caso. Achegouse ao recuncho da estancia e descubriu, tirada no chan, unha baqueta de batería que choraba desconsolada. Que che pasa? Preguntoulle Clara, agachada fronte a ela. Ai, que desgraza. Esqueceronse de min. Laiouse a baqueta. Pero ti quen és? Eu son Ringo Palizroque, unha pobre e abandonada baqueta. O meu dono vai ter hoxe un concerto super importante e non vai poder fogarse en min. Marcos mirou a Clara cos ollos moi abertos. Ti entendes algo do que di? Preguntou o neno. Claro, e logo ti non. Contestou a súa irmá. A ver, Ringo Palitroque, dime sen chorar quen é o teu dono. Non lembro o seu nome. As baquetas temos a cabeza tan pequena e levamos tantos golpes que temos unha memoria malísima. Pois estamos chegos. Podes polo menos dicirnos como é o teu dono? Só lembro que ten o pelo crecho. Produciuse entón unha pequena discusión entre os irmáns. Marcos quería marchar para non perder o bus. E Clara, pola contra, estaba disposta a axudar a Ringo Palitroque. Finalmente, gañou Clara. Vale, axudámolo, Dixo Marcos. pero despois a rifa na casa atúrala ti. Xenial! Exclamou Clara. Por onde comezamos? E ao saír do aula de percusión, viron unha persoa que camiñaba moi rápido cunha perruca branca e crecha na cabeza. Mirade, un pelo crecho! Vamos! Os irmáns e máis a baqueta seguiron a perruca ata un aula na que había un clavicémbalo. A persoa sentou diante do instrumento e comezou a tocar.
Vaites, isto foi como viaxar outra vez no tempo. Dixo Marcos, lembrando a aventura do ano pasado. Os que xa viñechedes o ano pasado, seguro que vos lembrades de Marcos e Clara atopando unha máquina do tempo no desván da casa dos seus avós e usando para viaxar a diferentes sitios, escoitando diferentes tipos de música. E claro, esta música que acabamos de escoitar é de hai moito tempo. E Clara quedouse pensando e dixo: Eu creo que esta persoa non é o teu dono, Ringo Palitroque. No! E a Baqueta se puxo de novo a chorar. Saíron ao corredor sen conseguir que Ringo Palitroque cesase os seus choros. Estaban aínda tratando de consolalo cando viron alguén que portaba unha funda longa e cilíndrica. Mira, Ringo, Dixo Marcos sinalando a funda. pode ser iso unha funda para baquetas? Pois axiña o imos descubrir. Exclamou Clara agarrando a Ringo Palitroque nunha man e tirando do seu irmán coa outra. Perseguiron aquela funda polos corredores do conservatorio ata que finalmente a viron entrar na sala de cámara. Entraron tamén e viron como o dono da funda se unía a outros músicos de corda que o agardaban impacientes para comenzar a tocar. Ai, iso era a funda dun arco de contrabaixo. E como non puidemos darnos conta? Laiouse Marcos. Eu é que aínda comecei este ano no Conser. Respondeu Clara. Eu é que son unha baqueta. Xustificouse Ringo Palitroque.
Desolados polo novo fracaso, os irmáns arrastraron os pés cara a entrada do conservatorio. Ringo ía detrás dando chimpiños, amoucado. No recibidor había un piano que 2 persoas tocaban a 4 mans. Ben, sabemos que os pianistas non poden ser os teus donos, porque o piano non é un instrumento de percusión, Reflexionou Marcos. Iso crees, dixo un dos pianistas. O piano é un instrumento moi completo e tamén se pode facer percusión con el. Escoita e verás. Aplaudiron entusiasmados os irmáns tras a actuación. Ringo Palitroque daba golpes no chan coa súa cabeciña para expresar a súa alegría, xa que como era unha baqueta, pois non tiña mans. Tantos golpes se deu que perdeu de novo a memoria. E vos quen sodes? Preguntoulles aos irmáns. As persoas que te estamos axudando a topar o teu dono, papaverzas, díxolle Marcos amolado. Ah, sí, Carlos e Claudia. Non! Marcos e Clara. Xa apareceu o meu dono? Non, e non temos idea de onde pode estar. A quen lle poderíamos preguntar que coñecese a fondo o conser?
ocorreu antes. Exclamou Clara. Podemos preguntarlle aos gatos. Que gatos? Preguntaron a vez Marcos e Ringo Palitroque. Pois os gatos da conserxe. Milonga e Tango eran os gatos da conserxe, que pasaban todo o día dormindo e paseando silandeiros polos corredores do conservatorio. Hai uns anos chegaron a Coruña de polizóns nun barco dende Bos Aires. Os nenos atopáronos dormindo, abrazados no interior dunha caixa de folios colocada nun recuncho da conserxería. Tango! Milonga! Espertade! Berrou a conserxe. Recoñecedes esta canción? É un tango da vosa terra. Tras escoitar respectuosamente o tango, os irmáns achegáronse aos gatos que os miraron con desconfianza. Xa sabedes, así son os gatos. Onde está o meu dono? Preguntoulles bruscamente Ringo Palitroque. Os gatos deron un brinco cara atrás asustados. Non lles fales así, Bisbou Clara. senón hanse asustar. Pregúntalles baixiño e con educación. Ringo Palitroque aclarou a gorxa. Desculpen vostedes, señores gatos. Dixo con voz protocolaria. Son unha pobre vaqueta que perdeu o seu dono. Poderían indicarme onde o podo atopar? Os gatos miráronse entre sí. Foi Tango, o gato negro, quen lle contestou. Che, viste,
No tenemos ni idea de quién es tu dueño ni dónde puede estar. Pero andate al aula de composición. Allá están los alumnos más experimentados del concert. Capaz que ellos te puedan ayudar. Os nenos e a Baqueta buliron escaleiras arriba cara a aula de composición. Encontraron o lugar en silencio e as escuras. Vaites, semella que non hai ninguén, Dixo Marcos. Oíuse entón un coro de voces que os mandaron calar. Shh, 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 silencio, dixo un dos alumnos veteranos. Estamos vendo unha película. Bueno, sabedes que película estaban vendo, non? Harry Potter. Moi ben, Harry Potter.
Sabedes que pasa? Que estes alumnos o que querían era escoitar a súa música para despois podela tocar. O que estaba claro é que estes alumnos tan experimentados non estaban dispostos a axudar a Ringo Palitroque a atopar o seu dono. Polo que a Baqueta e os irmáns saíron do aula de composición decepcionados. Malia todos os seus esforzos, non conseguiran axudar o seu novo amigo, que de novo se botou a choromicar. Non chores, Ringo Palitroque. Tratou uno de consolar Clara. Habemos atopar o teu dono, xa verás. Por suposto, engadiu Marcos. E chegarás a tempo para o concerto. Confía en nós. Eu confío. Dixo a Baqueta entre impos e choros. Pero que hace percorremos enteiro o conservatorio e non hai rastro dele. Xusto nese intre viron unha batuta avanzar a chimpos polo corredor. Vestía un traxe elegante e semellaba ter moita presa. Onde irá esa batuta? Preguntou Clara con curiosidade. Oh, seguramente a dirixir un concerto. Respondeu Marcos como se tal cousa. Os irmáns miráronse uns ao outro cos ollos moi abertos. Un concerto, claro! Seguindo a batuta, chegaron ao andar superior do conservatorio, onde un grupo de saxos ensaiaban para aproveitar a acústica do espazo.
Bueno, deste grupo tamén tocaron moita música de películas, non? Looney Tunes, Misión Imposible, Cazafantasmas, moi ben, moi ben. Pois os dous irmáns da historia quedaron igual de animados escoitando os saxos, estaban tan engaiolados coa música que estiveron a piques de perder a batuta de vista. Pero, por sorte, Ringo Palitroque estivera máis atento e a vira entrar no aula de vento metal. E tras a súa mala experiencia no aula de composición, os nenos entraron sen facer ruido nesta nova sala. Alí se colocaron ao lado da porta e observaron atentos o que acontecía. A batuta ocupara o lugar principal do aula, disposta a dirixir unha peza interpretada polos instrumentos de vento metal. A ver como dirixides vos a este grupo. Moi ben dirixido, Mirade, cando acabou esta música, os irmáns e máis Ringo Palitroque achegáronse a falar coa batuta e contáronlle a penosa situación da baqueta que debía topar o seu dono antes de que comezase o concerto. Vostede sabe o
onde vai haber un concerto, señora Batuta? Preguntoulle Clara. A Batuta soltou unha sonora gargallada que deixou os nenos estupefactos. Que preguntas facedes, nenos? Dixo a Batuta entre risos. Onde vai haber un concerto? Pois no auditorio, por suposto. Se corredes abondo, chegaredes a tempo. Meu dito, meu feito. Clara agarrou a baqueta nunha man e os tres buliron cara ao auditorio. Os irmáns chegaron coa lingua de fora, mas afortunadamente o concerto aínda non comenzara. Os músicos ocupaban a súa posición no escenario. Ringo Palitroque descubriu o seu dono sentado detrás da batería, con cara circunspecta e unha súa baqueta na man. Sen dicir nin chío, Ringo subiu o escenario dando botes para ocupar a súa posición na man dereita do seu dono. Marcos e máis Clara sentaron nas butacas, dispostos a escoitar a música. Creo que non chegaremos a tempo para coller o autobús. Dixo Clara. É igual, Respondeu Marcos. xa colleremos o próximo.
Colorín colorou, este conto rematou. Esperamos que vos gustase. Gracias, gracias, que ben. Esperamos veros o ano que ven noutra nova aventura de Marcos e Clara, seguramente. E tamén vos queríamos decir que aquí xa vedes, vichedes no escenario diferentes tipos de instrumentos, diferentes estilos musicais, aquí hai cabida para todo o mundo, así que vos esperamos cos brazos abertos a todos os que queirades aprender a tocar algún instrumento aquí no conservatorio. Ademais, profes, temos un proxecto inclusivo, todos quere decir todos, vale? Así que quen este interesado sempre podedes chamar e preguntarnos, vale? Así que mil grazas por vir hoxe a pasar este rato con nós, esperamos que vos gustase e ata outra. Chao, chao.